Pasar un par de días visitando os paraísos naturais das illas de Sálvora e Ons pode ser unha boa idea para unha fin de semana de verán. Pero se a isto lle sumamos a posibilidade de navegar a vela ata este Parque Natural das Illas Atlánticas nunha embarcación tradicional, acompañado de outros mozos e mozas da túa idade durante un día e medio por 50 euros ou menos todo incluído, entón conseguimos un plan perfecto. Durante 4 fins de semana dos meses de estío, cada en súa quenda de 15 tripulantes embarcaron no peirao de Portonovo, en Sanxenxo, nun barco veleiro para vivir unha experiencia de navegación única. Pues consiste en una singladura de día y medio alrededor del Parque Nacional para que la gente, los chicos, puedan conocer un poco cómo es la vela tradicional y un poco darles a conocer más de cerca las riquezas del Parque Nacional, de nuestras islas. Esta singladura realízase a bordo do Raquel C, unha goleta, outrora barco de pesca, que tras 2 anos de restauración aproveita a súa experiencia mariñeira para iniciar a xente moza na cultura marítima. Neste barco a vela, unha tripulación experta en viaxes educativas pola ría ensina a esta xente novas facetas de navegación que probablemente lles sexan alleas por completo, como saber orientarse no mar, ler a cartografía ou entender nocións básicas de seguridade marítima. Ademais, tamén ensinan a traballar en equipo para saber levar este gran veleiro polo rumbo desexado. Pues empezamos a dar unas nociones de convivencia en un barco, porque no es lo mismo venir a pasear a un barco 1 hora que quedarse a vivir en él durante día y medio. Luego les explicamos un poco todo lo que vamos a realizar en la singladura. Y para empezar les enseñamos una carta náutica que muchísimos de ellos pues no han tenido nunca ocasión, ¿no? Y después, bueno, pues van a ir haciendo alrededor de toda la actividad, pues entre nudos, van a conocer un poco cómo manejar una rueda y sobre todo pues aquí vamos a fomentar un poco la vela, la navegación a vela tradicional, se les va a explicar con detalle cuáles son todos los componentes de un velero tradicional y van a participar en todas las maniobras de izado y arriado de velas. Unha vez nas illas e tamén ao longo de toda a viaxe cabe non desperdiciar a ocasión de coñecer toda a riqueza natural que contan estes paraxes aínda non sobreexplotados polo home. Van a hacer una actividad de snorkel y van a poder ver un poquito pues bancos de sargos, bancos de pintos, maragotas, van a ver. Pero sobre todo el objetivo es explicarle el porqué de la riqueza de las rías de Galicia, el porqué de tanta producción en marisco y en pescado de altísima calidad. Falamos con algún dos asistentes para saber en primeiro termo como é que se lles acordou investir o seu tempo de lecer nesta viaxe tan pouco habitual. Pois foi máis ben porque xa fixera algunha actividade de verán coa Xunta e fai uns anos fixera actividade de kayak, pero foran pois 10 días ou así, gustarame moito e pensei que podía ser unha boa opción. Comentoume unha compañeira do traballo e tamén pareceu unha actividade interesante e liei a unha compañeira para vir para aquí. Porque me liaron e bueno, sí que tiñamos, pareceunos moi original das actividades que propoña a Xunta, pois era unha das que nos ofrecía unha oportunidade que normalmente non temos, non de navegar e pasar unha noite nun barco. A nosa pregunta está aínda máis xustificada se temos en conta que a maioría dos asistentes son case alleos por completo á navegación. Bueno, de pasar unha noite nun barco, pois si totalmente descoñecido, xa tiñamos navegado algo, pero bueno, en distancias curtas. Son dunha zona costeira, si que tiña ido a pescar algunha vez, así nunha barquiña, pero bueno, unha cousa totalmente distinta, non era un barco deste estilo, e tamén esta actividade tamén se me fai unha cousa allea ao que nunca fixen, sí. É que xa desde o primeiro momento esta actividade satisfai as expectativas dos participantes. O barco gústame moito e vexo que sí, que xa aprendimos aquí a izar velas, o sea, que de momento sí que cumpre as miñas expectativas. Sí, está me gustando moito, polo de agora, bueno, a tripulación moi agradable, moi atenta, e xa fixemos cousiñas, xa aprendimos a izar as velas, e, bueno, polo de agora sí que está respondendo totalmente ás miñas expectativas. Xa temos ganas de embarcar, só nos falta anotarnos. Compre estar atento á páxina web que a Consellería de Traballo e Benestar pon a disposición da xente nova. En xuventude.net está todo canto precisas saber para vivir unha experiencia mariñeira como a esta.